Buenas, son Pachi Padín, propietario de Madeco, unha empresa familiar con máis de 40 anos dedicada á venta, reparación e alquiler de maquinaria de xardinería e forestal. Somos distribuidores oficiais de Husqvarna para a zona. Dispoñemos de todo tipo de maquinaria, tanto para particulares como para profesionais. Temos motoserras de uso ocasional dende 189 euros ata profesionais para un uso intenso de traballo. Este tipo de máquinas caracterízanse por ser lixeiras e potentes. Para axudarnos a ter as nosas fincas en perfecto estado, en desbrozadoras ou igual que nas motoserras, dispoñemos tamén de gama profesional, con máquinas potentes, amortiguadas, fiables e máquinas para particulares, lixeiras e de fácil manexo. En Madeco, podemos vos asesorar con unha amplia gama de produtos para o coidado do teu xardín. Cortacéspedes, riders, cortasetos, sopladores, hidrolimpiadoras, motoazadas... E se queres disfrutar da fin de semana coa túa familia ou cos teus amigos e despreocuparte do teu xardín, ofrecémosche o noso robot cortacésped Automover de Husqvarna. Dispoñemos de taller propio con todos os recambios necesarios para a rápida reparación das máquinas. Todos os nosos produtos dispoñen de garantía oficial do fabricante. E para traballos puntuais non necesitas comprar. Nos dispoñemos dunha amplia gama de maquinaria de alquiler. Bueno, isto é Madeco. A vos atende Husqvarna na zona. Se queredes saber máis dos nosos produtos, vinde a visitarnos na Avenida de Cambados en Vilagarcía. E para os máis pequenos, tamén temos a súa ferramenta, non vos olvidedes.